Buenos días, youtubeiros. ¿Cómo estades? Meu nome é Seba Ruiz, teño 23 anos e vivo en Pontevedra. Primeiro que todo, quero agradecervos esta oportunidade que dades a xente, que dades ao noso idioma de seguir expandíndose, que penso que é fundamental e penso que debería haber máis plataformas que potenciaran estas eventos tan importantes como un concurso para dar unha opinión, facer unha receita, calquer tipo de consello que poda ser útil para outras persoas. Ben, eu traballo nunha academia con nenos, de primaria, maiormente. Pasando o tempo, dime conta dunha idea que temos moi mal metida na nosa sociedade, que é a de a ensinanza, por exemplo, un idioma. Cando cheguei a Galicia, recordo, lembro que eu non tiña nin papa de galego, non sabía absolutamente nada de galego. O bo que descubrí un método fabuloso e que estou levando a cabo cos nenos e realmente vailles bastante ben. Na escola, os profesores nos ensinan dunha maneira que é un pouco aburrida, agobiante, como un plasta, no? Empeñanse en meternos aos conceptos pola forza e penso que todas as persoas necesitamos aprender divertíndonos. Penso que o esencial para poder chegar a acumular bons conhecimentos. Como é o método? Ao que vamos, o método que podo axudar a xente que estou empezando a levar a cabo e algún día gustaríame ensinarlo dunha maneira máis grande, quizás, porque a miña meta é chegar a ser profesor, encantaríme a ensinanza e poder motivar a maior cantidade de alumnos. Cando era pequeno, dime conta do seguinte. Cando eu veía series como Dragon Ball, Martin Mystery, Shin-chan, eu disfrutaba moito. En ese momento, eu non me daba conta do que estaba aprendendo, porque eu só o escutaba e ría. Co paso dos anos, o meu galego foi bo, mellorou, a pesar de que na escola eu non era bo en galego, pero eu sei falar galego. Que quero dicir con todo isto? Quero dicir que todas as persoas temos un potencial enorme para aprender calquera cousa, neste caso un idioma tan bonito e precioso como o galego, mediante o disfrute. É importante disfrutar do que faz para así aprender. E con isto penso tamén que o inglés, o alemán, o francés, calquer idioma, podes aprendelo mediante diversiones. Cada diversión é a Dragon Ball, Shin-chan, Xabarín Club en general. Sinto de verdade que este vídeo poida chegar a moitas persoas, así velo, e contádeme como os foi a experiencia, cal é a vosa serie favorita. De verdade, de corazón, espero axudarvos a todos. Un saúdo, youtubeiros.